Din que de ben nacidos e ser agradecidos. Así o entenden dende a Concellería de Cultura nollesa, que ao enterarse da chegada á localidade do matrimonio formado por Pitusa Sabín e Jacinto Hernández, non dubidou nin un instante en organizar un acto de agradecemento pola súa colaboración e axuda na gala benéfica celebrada o pasado ano, durante o San Marcos, e que tiña como principal finalidade a recadación de fondos para a Cruz Vermella e Cáritas. Nesa gala, que se celebrou a través das redes, puxéronse á venda obras de arte doadas por diversos artistas locais, entre os que figuraban Alfonso Costas, Soledad Penalta ou Beiras Manteiga, entre outros. Todas elas foron adquiridas por este matrimonio noiés. Non me cansarei de agradecerlle este xesto, porque contribueu a ese donativo que dou de máis de 7.000 euros pois a comprar estas obras de arte, e que serviron para paliar e para axudar a moitísimas cousas tan necesarias como temas de alimentación, hixiene personal. Dende Cáritas e Cruz Vermella, as dúas entidades receptoras das axudas quixeron agradecer tamén a aportación realizada polo matrimonio Hernández Sabín. Hai que pensar que no mes de febreiro, cando empezou a pandemia, organizacións como a nosa colleunos totalmente desprevenidos, prácticamente sin recursos económicos, etc. No mes de abril chegou esta maravillosa axuda, que, paliounos de alguna maneira o poder axudar dunha maneira importante en alimentación, sobre todo as persoas que estaban confinadas, no reparto de alimentos, sobre todo especialmente aos nenos, que foi un dos nosos cabalos de batalla. Nos supoñía ese ingreso importantísimo, repito, non nos esperábamos eso, entonces para nós permiteunos solventar todas estas situacións de emerxencia que non solamente tuvemos que atender neste concello, sino que en algún caso tuvemos que atender outros concellos xa que todo o mundo estaba desbordado. Moi emocionados, o matrimonio agradeceu o noble xesto. Estes 2 anos foron tremendos, moi difíciles para todo o mundo. E para nós tamén, porque noso traballo é a primeira liña de batalla. Eu vin o sufrimento, eu vi moitas mortes. Cando vimos as necesidades que había en Noia, foi moi duro. E quisimos facer o que podemos. Pero quiero también recordar que esto es un poquito de hacerle un honor a Cáritas, a esta gente que se porta tan bien. Y también quiero recordar a mis padres, José Sabín y Dominga Seijas.